As trampas tipo cepo, que quizáis son as máis coñecidas pola Dionaea muscipula que tedes aquí, son aquelas que actúan precisamente como un cepo. É dicir, os lóbulos da folla van a cerrarse a unha gran velocidade e van a atrapar ao insecto dentro. Durante o resto da presentación ides ver que van a aparecer unhas esferas en donde indícase o estado de conservación da especie, xa que además da súa distribución pareceme moi interesante que sepades que plantas están amenazadas agora mesmo e cales non. Neste caso, por exemplo, toda a información provén da lista rosa de especies, a lista vermella, perdón, de especies amenazadas do 2000, e, bueno, como vedes, pois están ordenadas de menor preocupación a situacións de vulnerabilidade ou en perigo ou críticamente amenazadas ou extintas, por exemplo. Por sorte, a Dionaea muscipula non está no peor caso, pero, bueno, é vulnerable e, como vedes, é unha especie americana. Pero, ademais, a Dionaea muscipula pode que non a coñezades moitos, pero tamén existe a Aldrovanda vesiculosa. Esta outra especie é a única que ten tamén este sistema de captura, que é de tipo cepo, e, ademais, curiosamente, é acuática. Entón, imos ver en detalle como funciona este tipo de sistema. Aquí tedes unos esquemas fabulosos do investigador Makoto Honda, que imos ver durante o resto de diapositivas no resto de especies, porque son moi clariñas. Como vedes, a Dionaea muscipula, incluso a Aldrovanda, ten unha folla normaliña, pero que de repente no ápice forma unha especie de dous lóbulos que presentan unos peliños sensitivos e tamén unha gran cantidade de glándulas dedicadas á absorción de nutrientes e tamén á emisión de enzimas para digerir insectos. Entón, como funciona esta técnica? Os lóbulos, no interior das células destes lóbulos, hai certa cantidade de auga. A planta o que vai a facer é trasladar esa auga para o resto da folla, quedando os lobuliños en tensión, vale? Para cando un insecto toque un destes peliños que vedes aquí, de repente a auga entre de golpe e ao hincharse a folla recupere a forma normal, que sería prácticamente cerrada. Isto fai nun instante e consigue atrapar o insecto dentro. Pode incluso directamente asfixialo ou desfacer o corpo co movimento. Pero, como as imaxes funcionan mellor que as palabras, aquí tedes o que sería exactamente o proceso. Vale? Podemos pensar, bueno, este sistema de captura está moi ben cando o insecto pasa por encima, pero é un proceso bastante aleatorio, non? Que xusto unha presa pase por aí. Ben, como no resto de plantas que imos ver, as plantas carnívoras teñen distintos sistemas de atracción, como poden ser as cores, os olores dulzóns, incluso producindo néctar en certas zonas do lóbulo da planta, que van a favorecer que ese organismo poida aparecer. E aquí arriba, pois, teríades o sistema de captura da Aldrovanda, que é moi similar.